A Torre de Hércules da Coruña leva xa 13 anos sendo Patrimonio da Humanidade. Que sexa Patrimonio da Humanidade significa que é unha torre única e que debe ser coidada por todos. A cidade está festexando este aniversario con espectáculos e visitas guiadas pola noite. A Torre de Hércules é o único faro romano que segue funcionando en todo o mundo. Os coruñeses están moi orgullosos de ter este monumento na súa cidade.